que mentres miles de persoas falecían en circunstancias dolorosísimas, houbo quen quiso ver a pandemia como unha oportunidade para forrarse especulando con contratos públicos. Os mesmos contratos que vostede se nega a que investiguemos e a que haxa transparencia. E, ademais, vostedes minten en moitas ocasións cando nos din que non hai que auditalos porque esta auditoría xa fixo o Consello de Contas. O Consello de Contas fixo unha auditoría parcial que deixou fora o 70% da contratación. E, aínda así, sabe que nos di, co pouco que puido auditar o Consello de Contas, sabe que nos di neste informe? Dinos que hai deficiencias nas memorias xustificativas, que non hai unha mínima concurrencia entre as empresas, que se fixeron contratos verbais que logo non están documentados, que se adxudicaron como contratos de emerxencia, contratos que estaban iniciados antes da declaración da pandemia. Sabe o que din os informes do Consello de Contas? Que non atopan ningunha tacha de legalidade. Sabe o que están dicindo sobre a xestión da pandemia do goberno que vostedes apoian, por certo, a cambio de nada, e cada vez se vai ver máis claro? Que o máis probable é que se cometeran delitos moi graves. Vostedes, como sempre, ali mansos e aquí montando un escándalo cando non hai nada. E isto é así, señora Pontón. En todo caso, está moi ben vir aquí a falar de xente que non está, esas obsesións súas. Además, leva tantos anos con iso que supoño que seguirá os que lle queden. Pero teñen vostedes un instrumento, utilíceno. Tranquilidade absoluta, porque está moi ben vir aquí e despois, bueno, a ver si cola, non gastamos a bala, porque en realidad sabemos que non vale a pena. Alá vostede, señora Pontón. Alá vostede.